Sí, pero xa arreglei con su reglas. Señoras e señores, galardoados, galardoadas, autoridades, presidente da Xunta de Galicia, secretaria xeral, alcalde e demais autoridades, público de Noia, benvidos e boas tardes. Acabamos de escoitar a marcha do antigo Reino de Galicia por parte do grupo de gaitas da Sociedade Liceo de Noia, para que pido un forte aplauso. A verdade é que estamos nun acto moi fermoso, porque todo que sexa agradecer o traballo de alguén sempre é un acto bonito. Cando ademais se trata de agradecer algo que ten que ver co esforzo para os demais, como é a actividade físico-deportiva e a educación física, pois aínda máis. E se ademais diso estamos nun lugar como Noia, pois mellor todavía. Neste ano 2017 concédense 29 distincións que supoñen un total de 35 recoñecementos, 2 deles a título póstumo. Estas distincións corresponden a 28 persoas físicas, unha entidade deportiva e 6 eventos deportivos. Por motivos da xenda non pode estar hoxe con nós Jesús Centeno Moller, ao que lle enviamos desde aquí unha forte aperta. Dicíamos que moitas veces os premios circunscríbense a lugares máis grandes ou cidades máis importantes, e hoxe escollemos a localidade de Noia. Por que Noia? Hai dúas contestacións, unha moi galega que é por que non? E outra porque verdadeiramente Noia este ano está en racha. O clube de fútbol de terceira división ascendeu, a consecución de liga polo club de Noia Fútbol Sala tamén que está pelexando para ascender a segunda división, os éxitos en remo e outros deportes individuais, pois fan que este sitio, que xa é un xermolo de cultura e de talento, de onde saíron, entre outras cousas, o grupo máis talentoso da música galega, como foron os Tamara, que hoxe en día é un plató de televisión, porque se están grabando series a nivel nacional aquí en Noia, pois hoxe vai ser un ámbito extraordinario para recoñecer o traballo deses esforzados do deporte que foron un exemplo vital para todos os que o rodearon. Porque si ben é certo que todos temos na lembranza de nenos algún profesor ou algún mestre que de alguna maneira nos guiou na vida, tamén é certo que a man dun adestrador ou de alguén que serviu de exemplo de vida de esforzo e de vida deportiva sempre foi un bo referente para a mocidade, e ese camiño queda aí impregnado na vida. Non vou esperar máis para deixarle a palabra ao noso anfitrión, o alcalde de Noia, Santiago Freire Abeijón, a quen lle pido que nos dedique unhas palabras de benvida. Boas tardes, benvidos, señor presidente da Xunta de Galicia, don Alberto Núñez Feijóo, señora secretaria xeral para o deporte, dona Marta Míguez Telle,
delegado do Goberno, Santiago Villanueva, delegados territoriais da Coruña, de Lugo, de Ourense, querida Marisol, perdonade que me dirixa a ela con un afecto especial como compañeira no Parlamento, su delegado do Goberno, diputados autonómicos, diputados provinciais, alcaldes, alcaldesas, membros da Corporación Municipal, concelleiros, concelleiras tamén de outras localidades, galardoados, amigas, amigos en definitiva, representantes das entidades deportivas da localidade e tamén de outros territorios de Galicia. É hoxe un motivo de satisfacción e unha honra, sentímonos moi honrados de que esta gala se celebre no noso Concello, no Concello de Noia. Tal como decía previamente Paco Lodeiro, hai motivos máis que suficientes para que un ámbito como este Coliseo Noela acolla hoxe esta gala. Pero eu creo que é preciso agradecerlle a unha persoa, a Alberto Núñez Feijóo, o presidente da Xunta de Galicia, que tivera tomado a decisión de darlle esta oportunidade a Noia e, por tanto, por esa e por outras moitas cuestións, por o seu compromiso permanente con esta localidade, un compromiso demostrado non só na actualidade, senón ao longo do tempo, nas súas distintas responsabilidades, na súa trayectoria política, un compromiso plasmado e materializado en moitas das inversións das que hoxe podemos disfrutar na nosa comarca e, ademais, un compromiso que estamos seguros que vai a facer extensivo nas vindeiras anualidades e moitos deses logros, gracias á súa implicación, ao seu afecto hacia esta vila, unha vila que en algún momento sirveu tamén de punto de referencia na súa etapa de estudiante en Santiago. A saída natural hacia as praias era esta localidade de Noia e Porto do Son, a nosa bisbarra. Por tanto, presidente, moitas gracias unha vez máis por ese compromiso permanente con esta localidade. Quero tamén darlle as gracias á secretaria xeral por un dos anuncios que vende facernos recientemente e por contar con nós tamén para esta celebración. E felicitar a todos os galardoados porque sodes merecedores e merecedoras, os 34 que hoxe se homenaxean, sodes merecedores deste mérito deportivo, pero ademais idesme a permitir que faga unha referencia concreta. Paco Lodeiro facía antes referencia a unha serie de actividades e de eventos que se están dando neste momento na localidade, facía referencia a unha serie de clubes que están conseguindo éxitos deportivos, pero entre esos galardoados encóntrase un veciño de Noia, Julio Mato, conocido tamén popularmente como Matito, un home cunha lonxeva actividade deportiva en distintos equipos de fútbol, un home que sigue practicando o fútbol en activo, soy 75 anos, e que ademais está en disposición de acadar o récord Guinness, se non o ten acadado xa, como o futbolista en activo con unha trayectoria máis lonxeva. Por tanto, é digno de mención e é conveniente, ademais, que eu comente aquí que vai a solicitarse para el un recoñecemento adicional e que o campo de fútbol municipal de Noia pois leve o seu nome. Esa vai a ser unha iniciativa que se tratará próximamente no Pleno do Concello. Por tanto, a todos os presentes, moitas gracias por darnos a oportunidade de celebrar esta gala, disfrutar dese mérito que tendes conseguido e que tendes ben acreditado ca vosa trayectoria, os que lamentablemente non poden recibilo e van a recibir os seus familiares a título póstumo, pois tamén facerlle extensivo ese mérito e esa honra. E, sin máis, a todos os que coñecedes esta fermosa vila sabedes da súa hospitalidade, os que a visitades por primeira vez tende presente que ten encanto tanto a nivel patrimonial como turístico como histórico para que disfrutedes desta estancia e desta presencia hoxe aquí, pero que esperamos que non sexa a última vez e que nos acompañedes en vindeiras ocasións. Sin máis, a todos, moi boas tardes, moitas gracias e pásolle a palabra aos verdadeiros protagonistas, neste caso a secretaria xeral para o deporte. Moitas gracias. De Marta Míguez,
Un apuntamento, vexo tamén ao presidente do Deportivo, Tino Fernández, como Matito aínda está en activo, a ver se temos sorpresa, e Matito ano que ven xoga no Deportivo, que a mellor tamén nos fai falta. Secretaria. Boa tarde a todos, benvidos, autoridades. Non as vou repetir a todas, pero sí a Marisol para emular o alcalde de Noia. Marisol, benvida. Estimados galardoados, estimadas galardoadas, gracias por vir aquí. Sodes os verdadeiros protagonistas desta gala. O voso labor e a vosa traxectoria exemplar contribúen ao crecemento, á promoción, á formación, ao fomento e á excelencia do deporte e da educación física na nosa comunidade autónoma. Detrás de cada medalla, detrás de cada éxito e detrás de cada evento deportivo que congrega a milleiros de persoas, estades todos vós. Destacados deportistas, destacadas deportistas, que loitades cada día por ser mellores. E sodes xa excelentes exemplos para os máis pequenos. Pioneiros e pioneiras de distintas modalidades deportivas, que vos atrevestes a abrir o camiño en moitos deportes, cando non era tan fácil, nin estaba recoñecido socialmente como hoxe. Directivos e directivas de entidades deportivas, imprescindibles, para que haxa unha boa xestión do deporte e o deporte estea sempre no bo camiño. Árbitros e árbitras que sempre tendes a difícil labor de xulgar, pero que sodes tamén imprescindibles para a competición. Organizadores de eventos, organizadoras de eventos, prestixiosos do calendario galego de competición, que posicionan a Galicia como un destino activo, un destino turístico, saludable, en paraxes naturais de extremada belleza. Mestres e mestras, que entendedes o deporte como unha completa experiencia educativa, como canle para a educación. Adestradores, adestradoras, inesgotables, para os que o fracaso só é a evidencia de que a loita aínda non é suficiente. Sodes homes e mulleres de éxito e traballo, ou mellor dito, de traballo e de éxito, xente triunfadora, que busca triunfar en cada tarefa que asume, busca triunfar na súa faceta deportiva, conseguindo os vosos obxectivos, as vosas metas, e a veces incluso os vosos soños, que moitas veces coinciden cos nosos, cando fomos deportistas ou cando somos destinatarios das vosas accións. Sumades 35 historias de talento e constancia, de coñecemento e reflexión, de esforzo e perseveranza, de enxeño e de empeño. Estades axudando a construir un país mellor, día tras día, sen escatimar en tempo, en dedicación, en xenerosidade, en paixón, en complicidade, en motivación e apoio incondicional para os receptores das vosas accións. Galicia medra a consecuencia das vosas vitorias. As vosas aportacións fan medrar o deporte galego e a súa repercusión. Gañamos todos e gañamos todas vencellando o deporte á sociedade. Amigos e amigas, estades escribindo as páxinas da historia de Galicia, dunha Galicia deportiva, saudable, dunha Galicia activa, multidisciplinar, transversal, polifacética e inclusiva, da Galicia que queremos para todos os galegos e para todas as galegas. Como vos dixen ao principio, podedes estar ben orgullosos. Nós así nos sentimos, orgullosos de todos vós e daqueles que desgraciadamente hoxe non nos poden acompañar, pero que tamén lembramos. Tendes moi merecido este recoñecemento pola vosa loita e determinación. Grazas tamén ás vosas familias por deixarnos disfrutar de vos e por permitir que nos teñades dedicado a tanta xente, tanto de vos, e a moitos como a min, por certo. Remato xa facendo alusión ás verbas dun adestrador meu, que logo teredes a ocasión de ver falar aquí en representación de todos os galardoados, porque son unhas verbas que expresan tamén o meu sentimento de gratitude. Grazas por todos os días deportivos compartidos que perduran nos recordos. Parabéns a todos e moitas gracias. Galardoados e galardoadas, teño que dicir que hoxe non hai que superar unha marca, non hai que meter un gol e non hai que baixar un crono. O sea, que hoxe é un día para a celebración. Vou pedir tamén a presencia no escenario do presidente da Xunta para comenzar a entrega dos diplomas e das insignias. Primeira premiada, Marta Alastrue Ruiz, campeoa galega de tenis
9 veces campeón absoluta individual de 1988 a 2003 e 2 veces en dobles. Posuidora de 2 títulos de campeoa de España universitaria da man do incombustible Pepe Méndez. Chegou a comprometer a mesmísima Gabriela Sabatini no ano 90 no torneo Galicia 90 en Pontevedra. Entrou no ranking mundial da WTA chegando á final de dobles do torneo do Greco en Italia. A título póstumo, Francisco Araújo Sestelo, presidente do Club Deportivo Bosco, foi o home do baloncesto feminino desde o ano 2001. Durante unha década o seu equipo foi un clásico da Liga Feminina. Recibiu a distinción de mellor directivo do ano por parte da Federación Galega de Baloncesto no ano 2010. Deixou a entidade consolidada na segunda categoría do baloncesto español cunha base que garante o futuro e que conta co recoñecemento de todo o mundo. Recolle o galardón Carlos Álvarez Pacios, presidente do Club Deportivo Bosco. Elegante do fútbol mundial, o delegado do Real Clube Deportivo da Coruña desde hai 25 anos. Foi árbitro, iniciou o seu contacto co mundo deportivo desde a arbitraxe, estreouse no cargo co Deportivo no ano 1991 contra o Rayo Vallecano e posúe máis de 1.200 partidos oficiais co Real Clube Deportivo da Coruña como delegado. Juan Ángel Barros Botana, Barritos. Josefina Castiñeira Villanueva, Fina, pioneira do baloncesto feminino en Lugo, xogadora das sindicalas de baloncesto e tamén do Medina, campeoa de voleibol de segunda división, ascendendo a Primeira Nacional na fase de ascenso en Teruel co equipo sindicalas de voleibol. Josefina Castiñeira Villanueva, Fina. Centeno. Leopoldo Centeno Márquez foi xogador de baloncesto no histórico Dic Breogán, co que chegou a xogar en Primeira División. Posteriormente adicouse de maneira profesional á equitación. Leopoldo Centeno Moller competiu en pentatlón moderno, conseguindo un cuarto posto no Campeonato do Mundo Sub-21 de Montecalcini en Italia, en 1986. Participou a continuación nos Xogos Olímpicos de Seúl 1988, repetindo en Barcelona 1992 co seu irmán xemelgo Jesús Centeno. Recollen Leopoldo Centeno Márquez e Leopoldo Centeno Moller. Manuel Conde do Campo, toda unha vida vinculada tanto á práctica deportiva como á xestión do fútbol e fútbol sala de Redondela. Sendo un neno, iniciouse no fútbol baixo a disciplina do Vilavella de fútbol, para posteriormente xogar coa camiseta do Choco. Retomaría a súa carreira xogando no Reboreda. No ano 77 inicia un proxecto de clube que recolle os nenos de categoría benxamín e máis pequenos, e despois de 4 anos de crecemento culmina no 1981 federado co nome Grupo CP81. Entre ano 1983 e 2002 desenvolve unha grande actividade na súa zona con rapaces de categorías cadete e inferiores. No 2006 cedería toda a estrutura desta escola de fútbol base a Redondela. Segue con proxectos activos a día de hoxe. Manuel Cruces Prado practicou a natación, o ciclismo, o tiro olímpico e mesmo o hóquei sobre patíns. Foi o primeiro socorrista de Galicia.
E xa pasados os 40 anos comezou a súa relación coa triatlón, a súa gran paixón. Obtivo a medalla de prata nos Xogos Mundiais de Medicina en 1994, a medalla de ouro nos Xogos Mundiais de Medicina do 96, medalla de bronce no Campeonato de Europa de Triatlón Olímpico en 1999, campeón de España de triatlón longa distancia en 2004, subcampeón do mundo de aquatlón en Budapest 2010, campeón de España de triatlón sprint en 2011, campeón de España de triatlón olímpico en 2011, de España de aquatlón tamén en 2011, que foi un ano extraordinario, subcampeón do mundo de triatlón en Vitoria-Gasteiz no 2012, medalla de bronce no Campeonato de Europa de triatlón de media distancia do 2014, campeón de España de aquatlón en grupos de idade de 70 a 74 no 2015, e seguimos aumentando. Margarita Dans Farto, pioneira do atletismo en Galicia, abandeirou a promoción do deporte e do atletismo na Coruña. Acudiu ao seu primeiro campeonato no ano 1963. Foi posuidora dos récords de xabalina, salto de altura e disco. Ahora imos co premio aos descensos, que son descensos, pero neste caso valorámolos como os ascensos, igual. Descensos do Eume, do Miño e do Sil. O descenso do Eume, aí está o Clube Firrete, é unha das probas máis veteranas do calendario galego, que reuniu a case 400 padeeiros na súa última edición. Celebraron o ano pasado a media centea de edicións. O descenso do Sil é un acontecemento deportivo do Oriente Ourensán ao que acoden padeeiros de toda a xeografía nacional, na súa tradicional data do mes de setembro. Tamén cumpriron o ano pasado 50 edicións. E o Miño, que é o río máis longo e cauduloso de Galicia, por iso é tamén, como é lóxico, o que se disputen varios descensos que percorren parte dos seus 350 km de longitude. En concreto, 3. O descenso do Miño en Lugo, que celebrará este ano a 61 edicións, o descenso de Miño en Ourense, con 47 edicións xa disputadas, e o descenso do Miño en Tui, con 45 edicións no seu haber. Recollen os galardóns Ramiro Piñeiro Oliveira, presidente do Club Náutico Firrete, polo descenso do Eume, Aurentino Alonso Araújo, concelleiro de Deporte, Xuventude e Participación Cidadá do Concello do Barco, polo descenso do Sil, Modesto Teijeiro Valledor, presidente do Club Fluvial de Lugo, polo descenso do Miño en Lugo, José Luis González González, presidente da Escola Ourensana Municipal de Peragüismo, polo descenso do Miño en Ourense, e Patricia Domínguez Aristegui, vicepresidenta do Club Calla Tudense, polo descenso do Miño en Tui. O gato longo, onde vamos os pais agora todos cos nenos para comprarlle esas cousas. Decathlon. Había deportes antes desas tendas. Seguimos. Ramón Díaz Zapatería, alma máter do Clube Halterofilia Pabellón. Os seus comezos foron no mundo do boxeo, aínda que a finais dos anos 60 comezou a experimentar co peso libre, primeiro co Club Atlos e a comezos dos anos 90 creando o seu club de sempre. Conta entre os seus pupilos con deportistas campións de España, algúns dos cales chegaron a participar en campeonatos europeos e incluso mundiais. Na actualidade segue en activo exercendo de adestrador no Club Halterofilia Pabellón. Lino, nada en Pontevedra en 1981, comezou a xogar ao tenis aos 4 anos no Club de Tenis A Caeira. Tras o seu paso polo CAR de Sant Cugat de Barcelona, converteuse na primeira española en ser campeoa júnior de Roland Garros no ano 1999. A parte deste gran éxito, logrou, entre outros, 2 títulos individuais no circuito profesional na WTA na Guita, Bogotá 2006 e 2011 en 6 títulos dobres. No circuito Challenger gañou 14 títulos individuais e 33 en títulos dobles. Lourdes Domingo. Formado na canteira do Dominicos,
Debutou en Primeira División aos 16 anos, fichou polo Liceo en 1989. Posee os títulos de campeón de Europa Júnior, 3 ligas da OK Liga, 4 Copas do Rei, unha Copa de Europa, unha Copa CERS, 2 Recopas de Europa, 2 Supercopas de Europa, 2 Intercontinentais, foi seleccionado 20 veces coa selección española absoluta, Willy Duarte. Cristina Fernández Piñeiro foi pioneira no balonmán español, primeira muller en arbitrar na Liga Asobal e dende a temporada 88-89 estivo en todo momento na primeira liña do deporte ao ascender á División de Honra. No seu palmarés deportivo conta cunha longa historia de partidos internacionais, incluso arbitrando as finais en campeonatos do mundo absolutos e júnior, campeonatos de Europa absolutos, ligas de campeóns, recopas, supercopas de Europa e das grandes competicións estatais, Supercopa Asobal, Copas Asobal, Copas do Rei. Foi anotadora cronometadora nos Xogos Olímpicos de Barcelona 92 e puxo fin a 19 anos na elite do balonmán mundial arbitrando a 22ª Supercopa Asobal celebrada en Salamanca no ano 2007-2008. Actualmente forma parte da Comisión da Muller para o seu desenvolvemento dentro do balonmán na Real Federación Española de Balonmán. Tamén é responsable do Comité de Árbitros da Real Federación Española de Balonmán para a dinamización da muller no arbitraxe español. Adestrador nacional de atletismo durante 37 anos, adestrador oficial da selección española na Olimpíada de 1992 e no Campeonato Mundial de Tokio de 1991, adestrador de varios deportistas olímpicos, mundialistas e con récord de España, entre os que contan Ángeles Barreiro, Julián Sotelo, Marta Víguez, sónalle, presidente? Gustavo Dacal ou Dolores Pedrares. Medalla de bronce no Campeonato de España de Decatlón en 1970 e medalla de ouro en relevos 4x100 en 1975. E tamén o director técnico da Escola de Lanzamentos de Atletismo da Coruña, Raimundo Fernández Vázquez. José Alfonso González Alonso, licenciado en Educación Física, adestrador titulado en fútbol, balonmán, baloncesto e voleibol. Tamén estivo vinculado ao boxeo, á loita e á gimnasia deportiva. Foi árbitro internacional de voleibol durante 25 anos, exercendo como tal en campeonatos de Europa, Xogos do Mediterráneo ou mesmo na Olimpíada de Barcelona 92. Tamén destaca a súa labor con deportistas con diversidade funcional. Foi o fundador da Federación Galega de Deportes para Discapacitados Psíquicos, ata a súa fusión con outras federacións de deporte adaptado. Cofundador e presidente de Agadís, Asociación Galega da Axuda a Discapacitados Intelectuais, e mesmo seleccionador nacional de atletismo para discapacitados intelectuais nas Paralimpiadas de Barcelona 92 e Sydney 2000. Proba desta dedicación ao deporte son os seus recoñecementos, a medalla de prata da Federación Española de Voleibol, a insignia de ouro do Comité de Árbitros da Federación Española de Voleibol, a medalla de bronce da Federación Galega de Fútbol e tamén recibiu a distinción por parte da Federación Galega de Balonmán como unha das persoas relevantes na historia do balonmán galego. José Alfonso González Alonso. Manuel González Pombo adicou 42 anos ao Vilalonga a través da súa participación en distintos colectivos claves no desenvolvemento cultural, deportivo e económico da parroquia. Durante 18 anos foi directivo do Centro Cultural Vilalonga e durante 38 anos foi directivo do Club de Fútbol Vilalonga, período no que lograron unha gran expansión deportiva e económica. Manuel González Pombo.
Rodríguez, referente deportivo no tenis de mesa, que foi campeón de España en todas as categorías, cunha historia deportiva que se estende aos 50 anos, segue federado e competindo actualmente. Francisco Javier González Rodríguez. Achelaev Terentevic, nado en Moscova en 1946, encamiña os seus pasos cara ao deporte e escolle as loitas olímpicas como o seu referente. Cunha traxectoria deportiva impecable, sobresae no eido académico na Universidade de Moscova. Tras finalizar a licenciatura en Pedagogía, encamiña os seus pasos cara a outra licenciatura, a de Ciencias da Actividade Física e o Deporte. Nesta última acada a cátedra en loitas olímpicas. O seu maior recoñecemento ven da man da concesión da Orde Benemérita do Deporte da URSS por ser o adestrador máis novo en ter un campeón olímpico. Anos máis tarde, encamiña o seu futuro a formar as diferentes categorías das seleccións galegas de loita. O seguinte premio é a título póstumo para José Manuel Lázaro Turzós, presidente, adestrador e home para todo no Club Hóckey Pabellón, director técnico da Federación Galega de Hóckey e referente do hóckey durante máis de 40 anos, ao que dedicou a súa vida, tanto nas categorías base como sénior, desde os seus comenzos no Instituto 12 de Outubro. Recolle o galardón Andrés Lázaro Amor, fillo do galardoado. O seguinte premiado xoga na casa. Juan Antonio Mato Pazos Matito. Comezou a súa carreira deportiva no Santiago de Fútbol, pasando posteriormente as disciplinas do Club Deportivo Ourense, Real Club Betis, Real Oviedo, Elche e finalizando a súa traxectoria na SD Compostela. Tamén colaborou activamente na fundación do Club de Veteranos de Noia. Juan Antonio Mato Matito. Pablo Permuy Villanueva, xogador, árbitro, en actualidade delegado da Federación Europea. Como árbitro estivo 17 temporadas na División de Honra, dirixendo máis de 500 partidos, ademais de 172 partidos a nivel internacional. Estivo en varios campeonatos do mundo, nunha final de Campeonato Europeo de Clubes e nunha final da Supercopa Europea. É o actual presidente do Comité Técnico Arbitral Internacional. Imos a premio a unha institución, neste caso, Real Club de Tenis A Coruña, club creado no ano 1966 e, por tanto, con máis de 50 anos de historia. En as súas instalacións celebrouse, entre outras, a eliminatoria entre España e Suiza da Copa Davis de 1998 e o Campeonato de España absoluto masculino en 1997. Polo club pasaron figuras de destacada relevancia como Orantes, Higueras, Federer, Corretja. Así mesmo celebrou varias finais de campeonatos galegos, conta coa escola de tenis máis grande de Galicia, foi recoñecido ata en 9 ocasións como o mellor club de Galicia. Recolle o galardón María José del Castillo Puente, presidenta do club.
exfutbolista do Real Club Deportivo da Coruña, do Valencia, do Hércules de Alicante, da Selección Española de Fútbol, adestrador de categorías inferiores da Selección Galega de Fútbol e actualmente referencia do fútbol veterano do Real Club Deportivo da Coruña. Foi campeón de España de seleccións na categoría xuvenil, Manuel Ríos Quintanilla, Manolete. Primitivo Simón Busnadiego, padre Simón. O padre Simón chegou ao Colexio San Narciso nos anos 60 do século pasado e despois de varios anos noutros centros regresou a Marín no ano 1976, onde partiu o ano pasado a outro Colexio dos Padres Paules en Ayamonte. Foi o impulsor da práctica deportiva neste centro educativo, de onde saíron nenas e nenos que en moitos casos chegaron a ser referentes no atletismo galego. Utilizando o deporte como ferramenta para a educación, logrou diversos éxitos entre os que destaca o último, de obter o Campeonato de Galicia por equipos na categoría Benxamín masculino. Padre Simón. Pioneira do atletismo feminino e soberbia velocista. Foi campeoa de España de 100 e 200 metros e integrante do equipo campeón de España de 4 por 100 metros. Marielena Souto Carro, Nela Souto, posuidora no seu momento de 2 récords de España de 100, 200, 400 e 4 por 100 metros. Tamén practicou hóquei sala e hóquei herba nos equipos Saeta e Santa Lucía da Coruña. E foi varias veces internacional, chegando incluso a participar nun mundial en Alemania. Nela Souto. Ramón Tasende Díaz, atleta pertencente, entre outros, ao Real Club Deportivo da Coruña e ao Real Club Celta de Vigo. Campeón de España de relevos e récord de España no ano 1967. Campeón de España en pista cuberta en 3.000 metros no ano 71. Campeón de España en 5.000 metros no ano 71. Campeón de España de campo a través por clubes no mesmo ano. E medalla de prata de campo a través no Campeonato de Europa de Clubs. Adestrador nacional de atletismo con resultados de campeóns de España e internacionais. Foi directivo da Federación Coruñesa de Atletismo e actualmente da Federación Galega de Atletismo. Moncho Tasende. Trofeo Pedro Escudero. Pedro Escudero foi un pioneiro na natación ourensá e galega, que exerceu a súa actividade no Club Natación Pabellón. En homenaxe a él, vense celebrando con gran éxito este torneo. Preto de 400 participantes estiveron presentes na última edición dun dos trofeos máis veteranos da natación galega, organizado polo Clube Natación Pabellón na piscina Rosario Dueñas do Complexo Deportivo dos Remedios, leva disputadas 45 edicións. Recolle o galardón Santiago Escudero Pedreira, director técnico do Club Natación Pabellón de Ourense. Consuelo Vara Touzón Chelo, gran promotora e pioneira do voleibol na Ribeira Sacra. Comezou a traballar no ano 1969 en Verín, como mestra especialista en educación física, despuntando na súa iniciación da gimnasia rítmica e levando as súas alumnas a distintos eventos provinciais deste deporte. Desde 1972 ata 1991, exerce en Monforte, onde fai unha impresionante labor de promoción e difusión do voleibol. Chelo Touzón.
Félix Villares Mouteira, filólogo e reitor do Seminario Menor de Santa Catalina de Mondoñedo. Foi impulsor e principal promotor coordinador do deporte escolar dende o seu nacemento na Mariña. Tamén foi creador de moitas publicacións culturais como a revista Trapecio no ano 1963 ou a revista Mencer no ano 1982. Félix Villares Mouteira. E chegamos ao remate das entregas de premios. O máis bonito de recibir un premio é agradecer, poder dar un discurso de agradecemento, pero somos moitos para que a título individual cada un faga o seu discurso. Así que, en representación de todos os galardoados, pido a presencia no escenario agora de Raimundo Fernández Vázquez para que se dirixa ao foro aquí presente en nome de todos. Boas tardes. En un momento como este, no que me dan a palabra para representar aos meus compañeiros do deporte galardonados no día de hoxe, estou seguro que todos eles, cada un deles, han tido un momento introspectivo donde está pensando, realmente eu merezo isto? O faría ben? O faría regular? Ás veces incluso hasta pode que o facear mal. Mas ese pensamento que seguro que cada un de vós tedes é un pensamento parcial, propio de cada un. Para ter unha perspectiva máis certa se precisa, quizás, de referencias externas. E entón se ten máis a visión real de en que momento se está. O deporte, igual que calquera outra actividade na vida, calquera vocación, sobre todo os que estamos xa máis da mitade pa diante que da mitade pa atrás, con frecuencia nos facemos esta reflexión. Fixeno ben, fixeno mal, fixen todo o que puden. Vou contaros unha anécdota. Fai aproximadamente 8 semanas fun invitado por uns amigos a un jantar en un restaurante de comida mexicana. A meu carón estaba sentada unha señora de mediana idade que departín con ela durante todo o xantar cunha agradable conversa. Xa ao final, nas sobremesas, entra no tema personal e pregúntame: ben, e tú a que te dedicas? Bueno, yo en este momento sigo todavía en activo como entrenador de atletismo, tengo un grupo de atletas de certo nivel que entrenamos en el núcleo de alto rendimiento de la Federación Gallega en La Coruña. Pero además he sido durante 28 años profesor de enseñanzas medias en distintos institutos. He dado clase cerca de 10.000 alumnos. ¡Qué interesante! ¿Y en qué materia? Educación física. Nese momento, aquela señora dixe unha mirada penetrante hacia min, unha mirada casi hipnótica, e repregunta: profesor de gimnasia? Bueno, pois sí, entre outras cousas, profesor de gimnasia. Yo voy al gimnasio 3 veces a la semana a hacer aeróbic en step. Boa, digo eu. Pero dice mi marido, el marido lo tenía enfrente, atendiendo la conversa, que os profesores de gimnasia ou son moi bons ou son uns petardos. Nese momento baixei a mirada ao meu plato, tiña a mirada dos 10.000 alumnos aos que había dado clase detrás miña, un ligero sudor frío corríame pola espalda, empezou a chegarme o calor vermello á cara, e nese momento o marido da señora, apiadándose de miña situación, fai un cambio de tercio rápido, me pregunta: ¿qué tal las fajitas? Las fajitas, buenas, incluso moi buenas. Bon, o resto da xornada discurriu con trivialidade normal, mas aquela comida picante, con aquela cervexa e aquel viño para rebaixar
todo aquel picante fixo os seus efectos na noite. Inclusive o subconsciente daquel momento, aquel mal trago vivido, me fixo unha mala pasada. Tanto foi así que aquela noite tuve un pesadelo. Xa de madrugada apareceu en miña habitación, este era o pesadelo, o enano ese da Guerra de Tronos. Acercábase perto de min e de repente me espeta: en pie, petardo. Despertéme totalmente arrepiado e tardei varias horas do día en recobrar a miña estado normal anímico. Bon, fai aproximadamente 15 días me comunican que o meu nome vai a ser incluído dentro das persoas que están aquí neste día, meus compañeiros, galardoado. Nese momento, o subconsciente traballou en positivo. Xa non me acostei pensando en que podería volver a ter aquel toque de Diana do anano, senón que foi como todas as veces. Despertábame entre as 7 e 7:30 cos ladridos de meu can, un labrador, que normalmente a esas horas pide a súa comida con ladridos imperiosos e xa estou acostumado a ela. Dormín plácidamente, meu estado anímico había recobrado a súa normalidade. Que foi o que aconteceu entre un día e outro? O que falaba antes das referencias. O recoñecemento. O recoñecemento dá conforto. O recoñecemento se agradece. E se ese recoñecemento é público e ademais ven da Presidencia da Xunta de Galicia, é doblemente agradecido. Por iso, compañeiros que hoxe estades galardonados, os amigos que os acompañan no día de hoxe, señor Presidente, mi querida atleta, Marta Míguez, gracias, moitísimas gracias. Presidente, está claro que con Raimundo tivemos durante moitos anos un magnífico adestrador, proba de Marta, Ángeles Barreiro, o seu propio fillo Raimundo, pero perdemos un magnífico monologuista. Así que, forte aplauso para Raimundo. Foi un excelente representante de todos os galardoados. Señor Presidente, este momento en que todos esperamos que vostede tome a palabra, eles xa nos xogan ca presión de ter que demostrar o que gañaron, teñeno todo feito. A palabra é súa. Boas noites a todos, ben queridos galardoados. Parabéns a todos por obter un recoñecemento á sociedade galega. Parabéns polo feito, parabéns polo que estades facer, parabéns polo que aínda resta por facer no ámbito do deporte. O deporte non solamente é unha vocación, non solamente unha disciplina, é unha forma de ser. Un deportista é unha persona distinta, un deportista é unha persona que ten valores, un deportista é unha persona que está dedicada e que sabe o que é o esforzo, o que é o sacrificio, normalmente sabe o que é perder, porque da xente que fai deporte só gana un, como moito tres, e, por tanto, un deportista é unha persona que enseña na vida moitísimas cousas. Ben vale a pena recoñecer de forma explícita, unha vez ao ano, todo o que persoas anónimas, salvo nos ámbitos deportivos de disciplinas concretas, poden ser para a maioría do pobo de Galicia. Señoras e señores, un día como hoxe, fai 40 anos, estábamos votando por primeira vez. Celebramos unhas eleccións democráticas, un 17 de xuño de 1977. Levábamos 40 anos sin votar, e fai 40 anos que votamos por primeira vez. Daquela se abría un tempo novo, un tempo de oportunidades, un tempo de cambio, un tempo distinto.
E hoxe queremos celebrar pois a persoas que ata o momento non fomos quen de recoñecer, a pesares do seu palmarés, que Lodeiro nos recordaba, persoas que representaron a bandeira de Galicia, a bandeira de España en competicións mundiais, en Olimpiadas, en campeonatos de Europa, en campeonatos de España ou en campeonatos de Galicia. Persoas que deron todo simplemente por mellorar, por intentar gañar segundos o crono, por intentar facer mellores tempos que os demais, persoas que non obtiveron con el ningún tipo de riqueza, pero o que nadie lles pode quitar a vostedes é todos esos triunfos que ben valen moito máis que moitos ceros. Os ceros se poden conseguir, pero os triunfos, se non é a través do esforzo personal, de moito sacrificio, de moita dedicación, non é posible de conseguir. O pasado luns desta semana empecei a primeira cita na xenda asistindo a un acontecemento deportivo. Se trataba de asistir a unha exposición que se titulaba Esfuerza en Imágenes, que fai a Fundación María José Joven a Coruña para rendir homenaxe ás decenas de persoas con diversidade funcional que desenvolven as súas capacidades ao longo da última década. E aí se veía unha representación dos valores das persoas que non poden ver, das persoas que non poden andar, das persoas que teñen enormes dificultades de mobilidade, como eran campeonatos olímpicos, como eran capaces de facer vela, como eran capaces de facer surf, como eran capaces, en definitiva, de cousas que as persoas que teñen toda a mobilidade ao 100% non son capaces de facer. E, por lo tanto, probablemente, calquera persona des que estábamos ali, pois pensábamos que como esa persona con enormes dificultades de mobilidade podía ganar a calquera de nós na disciplina na que estaban a traballar. Pensábamos, por lo tanto, que o deporte é algo fundamental para a integración e a cohesión social das sociedades máis desenvolvidas. Por desgraza, non todo o mundo entende así. Hai unha minoría moi pequena, pero ruidosa, que emprega o deporte como excusa perfecta para despregar os seus máis baixos instintos. Por iso, hoxe, ademais de dar a versión correcta do deporte, o deporte é un compromiso cos ideales, tamén temos que falar co deporte para desterrar ese tipo de persoas porque non son quen de identificalas co deporte. Combater a violencia en todas as súas dimensións que rodea algúns eventos deportivos constituye unha obriga de todos aqueles que se dedican ao deporte, todos aqueles que amamos o deporte. Porque, igual que na vida non vale todo, deporte e violencia son dos conceptos absolutamente antagónicos. É certo que ata non hai moito tempo houve unha sorte de impunidade, de permisividade, e as administracións mirábamos para outro lado cando nun acontecemento deportivo se unían a un acto de violencia e deixábamos que ese asunto caera en mans da xustiza. Pero eu creo que ese tempo debe de rematar, e estou convencido que ese tempo ten que rematar. Se algo temos claro todos os demócratas é que a intolerancia é intolerable na nosa sociedade e con máis razón debe selo nos campos, nas pistas e nos polideportivos. Maila, non posuímos ninguna competencia no ámbito da comunidade autónoma en materia de seguridade deportiva, estamos decididos a combater os comportamentos violentos no deporte, cun instrumento que estou seguro que pode ser enormemente útil. Tal e como anunciamos a través da Secretaría Xeral no Parlamento fai uns días, estamos a traballar na creación dunha Comisión Galega de Control da Violencia, constituído nun órgano independente que dará cobertura a todas as denuncias que se produzan nas competicións locais e autonómicas no ámbito territorial da comunidade autónoma. Queremos un deporte deportivo. E por iso, co esforzo de todos, estou convencido que podemos conseguir. E xa sei, insisto, que as nosas competencias son limitadas, pero o noso compromiso é ilimitado. O 99,9% das persoas que se dedican ao deporte teñen un comportamento exemplar. Pero
hai que loitar para que nunca un acontecemento deportivo teña unha mancha de violencia. E o deporte, sin dúbida, é o reflexo dunha sociedade competitiva, sí, pero respetuosa tamén. Dunha sociedade dinámica, sí, pero civilizada, que leva no seu ADN unha ambición de gañar, pero non só de gañar, senón de gañar de forma correcta, é dicir, de saber gañar. Queridos amigos, todos e cada unha das persoas que recolleron a modesta recoñecemento son persoas olímpicas en algúns casos, Alfonso Gómez Alonso, Raimundo Fernández ou os irmáns Centeno. Outros non puderon chegar ás Olimpiadas, pero abriron o camiño ao deporte galego fai moitas décadas, Margarita Dans ou Nela Souto. Hai precursoras como Cristina Fernández Piñeiro, que foi a primeira muller en arbitrar un partido de Liga Sobal, como recordábamos, ou Lourdes Domínguez de Lino, que entrou no top 50 do tenis mundial cando ningunha galega o fixera antes. Ou Fina Castiñeira, que xa xogaba baloncesto no Lugo da posguerra. Ou Marta Ruiz, que foi varias veces campeona absoluta de tenis, Marta Lastrúe Ruiz, como se ten dito. Agora que se cumple medio século do primeiro partido de fútbol feminino en Galicia, resulta obrigado a facer un recoñecemento a todas aquelas mulleres, moitas delas anónimas, que deron un paso ao fronte por demostrar que o deporte non discrimina. E hoxe, pois, temos seleccións femeninas no fútbol e temos algunha xogadora santiaguesa na selección española e xogando nun equipo francés. É imposible distinguir a todas as que o merecen, pero quixéramos simplemente recoller unha representación que, como pobo, nos enche de orgullo. En unha tarde como esta, na que estamos a reivindicar o valor da actividade física para a formación dunha persona, quixera facer unha mención especial a Chelo Vara, que tanto fixo polas alumnas de voleibol galego. Decía o presentador, Chelo Vara, especialista en voleibol na Ribeira Sacra. Os que coñecen a Ribeira Sacra, facer voleibol ali non é fácil, salvo que sexa dun lado ou outro lado do Sil, ou do Miño. Pero lle preguntei a Chelo e xa me tranquilizou porque me dixo que era de Monforte de Lemos, que é o único val da Ribeira Sacra onde se pode facer voleibol. Cando ela, outros heróis cotiáns como Félix Villares, o noso amigo ruso, Alexander e o pai Simón, que están a Ayamonte pero veo a recoller esta distinción e sigue comprometido co atletismo en Marín, o Manuel Conde, axudaron a dignificar o deporte escolar, que é a semente do deporte posterior. Se non cuidas o deporte escolar, non haberá deportes federados nin deportes de competición. Se os rapaces pensan que eso da educación física é un coñazo e que non entenden realmente o que é. A educación física é aquilo que te permite dedicarse a todo o demais. A educación física é a que abre a porta das matemáticas, das ciencias e das humanidades. A educación física é a que permite ter a mente sana. Previamente hai que ter o corpo sano. E a educación física, querido amigo, non te preocupes por ese comentario, pero en todo caso, se as fajitas estaban boas, a Estrella de Galicia supoño que sería, porque a coronita mexicana non lle chega os talóns de Estrella de Galicia, pois non debes de preocuparte, pero, polo menos, fomos quen de facilitar un sono máis agradable co que tiñas durante esos días. O Real Club de Tenis da Coruña, que conta cunha das escolas de formación máis grande de Galicia. O Club de Natación Pabellón, que é todo un símbolo de Ourense, onde saliron campeóns de natación españoles e europeos. Queridos amigos, todos e cada un de vos, os clubes que tantas veces non teñen recursos, sobre todo nestos anos que vivimos de recesión económica, a importancia do compromiso das persoas, de Ramón Díaz Zapateira, de Manuel González Pombo, de Francisco Araújo, de José Manuel Lázaro, que xa nos atopan entre nós, sen os cuales a halterofilia, o fútbol, o baloncesto, o hóquei non serían o que somos. Temos o club de hóquei máis laureado de Europa. E, sin embargo, a maioría dos galegos non o sabemos. Pero que máis copas de Europa, que máis ligas e os que máis copas do Rei gañaron.
o hóckey do Liceo da Coruña. Tamén grandes equipos como o Deportivo. É necesaria a humildade de Juan Ángel Barros Barritos, que según o jefe desta gala pois é o home máis elegante da Coruña. Estou convencido de que sí, de logo non vou a discutir, pero o Barritos sobrevive a pé de campo o cambio de xogadores, o cambio de presidentes de clubes. Querido Tino, prepárate. Barritos sigue aí, sigue no Deportivo, competindo en capacidade de resistencia con Javier González Rodríguez ou Manuel Cruces. Matito, sin dúbida, o próximo fichaxe do Deportivo para a próxima temporada. Señoras e señores, se preguntarán vostedes por que estamos en Noia, porque hai grandes deportistas xa retirados que non queríamos que rematara esta gala sin recoñecelos, como Marta Alastrúe, que xa a citei, o Guillermo Fernández Duarte, o Manuel Ríos Manolete. Ou non podían faltar representantes do balonmán como Pablo Permui ou do piragüismo, popularizado a través dos descensos do Eume, que é un río fermosísimo nas Fragas, ou do Miño, que é o máis longo río que atravesa a bandeira de Galicia, porque atravesa Galicia con 350 km, e o Sil, que é un río menos coñecido, pero que lle trai bastante auga ao Miño. Todos eles e todos vós sodes un orgullo deste país. E en nome deste país, dos galegos, eu quero darvos as grazas. E quero daros as grazas porque o sinto. Porque, como dicíamos, e remato no principio, que hai xente que me comentaba que gracias por acordarse de nós. Porque cando un xa non está na primeira liña das páxinas deportivas dos medios ou nos xornais, das radios ou das televisións, parece que non existe. Parece que o importante é a inmediatez. O importante é o que se fixo antes. O deporte en Galicia non tería este nivel máximo de competitividade se non fora por deportistas como os que hoxe acabamos de galardoar. Non seríamos, a pesar de ser menos de 3 millóns de personas, unha potencia deportiva. Hai estados no mundo que teñen menos medallas olímpicas que Galicia. Hai nacións no mundo que teñen menos campeóns do mundo que Galicia. Hai países que nos triplican ou nos cuadriplican en poblacións que non teñen os campeonatos de Europa que ten Galicia. Moitísimas gracias a todos. E xa para finalizar, Ramón Tasende. Ramón Tasende é dos meus, porque eu creo e son dos que digo que se pode ser do Celta e do Dépor, e que pode ser perfectamente compatible. E eu lle dixen a Ramón Tasende: oye, ti que tes as medallas máximas do Celta e do Dépor, dime de que equipo eres. E como bo galego contestoume cunha claridade e unha precisión que quero compartir con todos vostedes. Díxome: son do Relámpago del Viña. Eso é unha contestación galega 100%. Por si non saben vostedes, el Viña é un barrio da Coruña. O digo para os celtistas que estén na sala que falen con Tasende ao final. Señoras e señores, queremos, querido alcalde, decir por que estamos en Noia. Noia é un pobo que ten unha das mellores catedrales do mundo a menos de 20 minutos. Por lo tanto, cando a xente cree que Noia é unha broma, pois quero dicirlles que ten unha catedral máis importante da cristiandade occidental a 20 minutos. Donde está a catedral non teñen ría, e Noia ten ría. Por lo tanto, como non vamos a estar en Noia? Si estamos en cantidade de cidades e non teñen catedrales a 20 minutos, e incluso algunhas cidades como os que nacimos no interior non temos ría. Por tanto, querido Santiago, nós estamos en Noia porque queremos a Noia, porque Noia é unha vila histórica e porque Galicia é moi grande. Galicia é grande en deportistas, Galicia é grande en corazóns e Galicia é grande en resultados. E Noia forma parte desa Galicia que queremos e esa Galicia que amamos. As principales poblacións das cidades non naceron nas cidades. A maioría dos galegos nacimos nas aldeas e nas villas.
Despois foron indo para as cidades, pero realmente un galego que non teña unha orixe nunha aldea, hai que desconfiar dele. Por lo tanto, un galego que non teña unha orixe por aquí, polas rías ou polo interior, os pequenos povos, é un galego rarísimo. Eu quixera finalizar felicitando, dado que xa están todos felicitados e galardoados, o único que non lle dimos unha felicitación expresa foi o Deportivo. Hai que felicitar o Deportivo. Por dúas razóns. A primeira é fundamental. O Deportivo, sin un patacón, está na mellor liga de fútbol do mundo. Eso non é fácil, porque con chequera se fan moitas cousas. Pero sin cartos e cunha débeda enorme que asumiu o presidente da Xunta Directiva que o acompaña, en manterse en primeira división do fútbol español é, sin ninguna dúbida, algo que merece un recoñecemento expreso. E, en segundo lugar, porque sin o Deportivo un equipo español non sería campeón de Europa. Dirán vostedes, de que está falando? Pois, se me permiten explicalo, como todo o mundo sabe, o Real Madrid gañou 4-1 a Juventus. Supoño que os do Barça están a favor e os da Atleti tamén. Pois ben, coincidín fai ben pouco tempo co presidente do Real Madrid e felicitei. Daquela aínda non era campeón de Europa 12 veces consecutivas, sino que era campeón de Liga. Pero se o Real Madrid non gañara a Liga, non sería campeón de Europa. Se o Real Madrid non gañara a Liga Española, é evidente que non saldría ao campo coa motivación e coas ganas de gañar. Cando lle felicitei pola Liga, díxome, literalmente, nós gañamos a Liga porque o Deportivo lle gañou o Barça en Riazor. Señoras e señores, para que vexan vostedes a importancia dos galegos no mundo. Mais nada, moitas gracias. Noia terra de grandes músicos como os Tamara, como Prudencio Romo, unha razón de máis para celebralo aquí, Barritos, que é un fan dos Tamara, quere poñer como broche de ouro música, e para iso temos como ao principio o conxunto de gaitas do Liceo, que a continuación vai interpretar o himno galego. Para despedir este acto, despois de que remate, voulle pedir a todos os galardoados que suban ao escenario para facer a foto de familia coas autoridades. Cando queirades. Allí.